Chámame Susolista e son de Corme. Hai centos deles, pero como hai que escoller un, vou escoller o Cándido de Voltaire. Home, é importante escribir en galego, sobre todo para que non se perda a nosa lingua. Eu estou educado en lingua castelán e escribo sempre en galego porque é algo que deberíamos facer todos os galegos. Bueno, teño publicados 4 libros. O primeiro que publiquei foi Salseiros, que é un libro de relatos. Despois publiquei Xeixos, que é outro libro de relatos. Despois Charamuscas, que é outro libro de relatos. E, por último, publiquei Como a roda no muiño, que é unha novela. Son moi fáciles de ler, moi cortiños e, sobre todo, moi divertidos. Por eso animo a xente a que lea a miña obra.